A conselleira de Política Social aproveitou a súa visita ás instalacións da Mencera Espace para anunciar a concesión de 7 novas prazas públicas. A partir de agora, este centro de día pasará, por tanto, a ter 39 postos a disposición dos galegos con parálise cerebral. A Xunta de Galicia a día de hoxe xa inviste preto de 500.000 euros na entidade a Mencera Espace para concertar 39 plazas públicas, polo tanto 39 plazas que están a disposición de todos os galegos e galegas con parálise cerebral para que teñan os mellores servicios prestados polos mellores profesionais que forman parte de a Mencera Espace. Fabiola García destacou tamén na súa visita o excelente traballo que realiza esta entidade na cidade de Pontevedra. Hoxe considero que é un bo día para poñer de manifesto o excelente traballo, o esforzo, o compromiso e a dedicación de todos os traballadores de a Mencera Espace e tamén de todas as familias ao longo de todo este tempo. A Xunta de Galicia investiu nestas novas 7 prazas máis de 87.000 euros, co obxectivo principal de seguir atendendo máis e mellor as persoas con parálise cerebral. Dende o Goberno galego temos un compromiso claro e permanente coa discapacidade. Un compromiso que se plasma cada día e todos os anos a través dos orzamentos da Xunta de Galicia, ao igual que se plasman este ano 2019 cuns orzamentos que están plenamente en vigor dende 1 de xaneiro e que contan xa cun investimento en discapacidade de máis de 106 millóns de euros. 106 millóns de euros que non serven soamente para consolidar as prazas de discapacidade existentes, senón tamén para continuar incrementando o número de prazas públicas a disposición de todos os galegos e galegas.